segundo movimento eu penso que foi exquisito, interpretouno cunha sutileza sublime. Non, os seus dedos eran algo así como Mikhail Baryshnikov coñece a Pina Bausch. Sin embargo, eu penso que lle faltou algo de delicadeza, non? Sobre todo no cambio do allegro ma non troppo ao vivace. Esas semifusas pedían algo máis de entusiasmo, non? Algo máis de paixón. Tocounas como se foran unhas... que seguían unhas vulgares fusas. Hola. Fillo de puta. Do, fa, sol, la, si, la bemol. Hola. Hola. Filla de puta.